sesión plenaria extraordinaria y pública de la Real Academia Galega con motivo de la celebración del Día de las Letras Galegas dedicado o presente año a figura y a memoria de Lois Pereiro. La figura de su alcalde presidente, a intensa y generosa colaboración y organización de este día. Quiero saludar también a todas las personalidades políticas, académicas, universitarias aquí presentes, empezando con el señor presidente de la Xunta de Galicia, delegado del Gobierno en Galicia, presidente, señora presidenta del Parlamento galego, consejero de Educación e Ordenación Universitaria, consejero de Cultura e Turismo, señor Valedor do Pobo, señor consejero do Consejo Consultivo de Galicia, don Gonzalo de la Huérvaga, bello amigo de esta casa, secretario xeral de Política Lingüística, director xeral do Libro, Bibliotecas e Arquivos, magnífico y excelentísimo señor rector da Universidade de La Coruña, señor subdelegado do Goberno en Lugo, señora delegada territorial da Xunta de Galicia, señora vicepresidente terceira da Diputación Provincial de Lugo, señor vicerrector de Investigación da Universidade de Santiago de Compostela, representantes do povo no Parlamento de Galicia, e tamén queremos agradecer a presencia da familia de Lois Pereiro, da súa nai Inés, da súa irmá Inés e do seu irmão Xosé Manuel. A continuación, ten a palabra o secretario da Real Academia Galega, don Xosé Luís Asentos Agrelo, que dará a lectura a certificación do acordo no que este plenario tomou a decisión de consagrarlle as letras galegas a Lois Pereiro. Realizou como a ninguén a intimidade e trouxe o ritmo, os versos e mesmo silencios das lonxanías para entregárnoslos a Galicia como algo noso. Porque Lois Pereiro sempre se mantivo fiel á nosa lingua e de todo fixo traducción, mesmo da súa excepcional experiencia vital ao galego, para todos nós. Por estas razóns, entre outras, adoptou o acordo de dedicar o Día das Letras Galegas o ano 2011 a Lois Pereiro. E para que así conste, expido a presente certificación na cidade da Coruña o día 17 de maio de 2011. Visto e prazo do señor presidente, asina o secretario Xosé Luís Asentos. Señor presidente de Galicia, representantes do povo galego, señor presidente da Real Academia Galega, señor alcalde de Monforte, povo de Monforte, do Valdelemos, irmás e irmáns da terra. Un país, un povo, defínese tamén polo que homenaxea, polo que celebra, polo que honra. E hoxe que nos convoca é un poeta. Penso que é un acto de gran valor, significativo, para quen foi tamén un gran valente. Un poeta, máis nestes tempos, adoita manter correspondencia consigo mesmo. Mírase ao espello, reflíctese, interpela ese dobre, e se ten valor, atravesa o outro lado, a outra leira, o azoure, onde está o escuro, o desconhecido, o oculto, o invisible. Nelly Sachs, unha poeta xudía que viviu na infancia o terror do holocausto, autora de libros que desgarran o lector como as moradas da morte, escribiu os poemas como cartas para si mesma. Se non escribise, non podería ter sobrevivido. Que isto suceda e con tal intensidade significa, entre outras cousas, que é posible o que chamaríamos
un cambio de alento na nosa atmosfera cultural. En termos bíblicos poderíamos advertir que ninguén levante contra nós a súa man. Lois, cos seus poemas, co único patrimonio da súa cabeza, da súa mente aberta, é quen de abrir paso na mesta negra. Por iso falo dun mozo valente, porque apostou a cabeza en cada poema. Por iso semella que cada poema, cada liña, é unha caligrafía punzante da vida, un suco tamén gravado no propio corpo. Ademais de preguntármonos como puido facer, a primeira sensación que nos provoca a obra de Lois Pereiro, que viviu 37 anos, é que estamos ante unha especie radicalmente nova. Na Begonia, no Incio, un maravilloso coleóptero, nestes momentos de extinción, as súas composicións agroman coa condición de que antes, do que antes non existía ou non existía dese xeito, do diferente, do que se veía proceder doutro tempo e doutro lugar. Hai quen pensa que todo se resolve co progreso tecnolóxico e que iso garante un progreso ilimitado, infindo, mas iso é unha superstición. Cando hai unha zona de sombra onde non chegan ben as ondas, a solución técnica, o milagre, é colocar unha antena parabólica, ou, como di unha miña veciña, unha antena paranoica. Pero hai zonas de sombra que non se remedian nin con parabólicas, nin con paranoicas. A esas zonas de sombra, como a esa caixa negra que chamamos alma, pode chegar, si, a sonda en profundidade da poesía. A poesía é, foi sempre, un urdido de beleza e verdade, aínda que sabemos que beleza e verdade mudan de aparencia cos tempos e as idades. Mas por moitos disfraces de modas e por moitos falsos envoltorios, hai intres, hai cantos, hai textos que son espazos de ambiente e emoción onde reconhecemos de xeito inequívoco de quen está a falar e onde está a falar a boca da literatura. Así que, co tempo, o puntismo de Lois, o radicalismo ético e estético, ese traspasar o espello con malicia, ese ir cara ao ártico, é unha posición lúcida. Ese futuro, con comiñas, o da cobiza sen escrúpulos, o gangsterismo do capitalismo corrupto, o do control das mentes nun inferno virtual, o da insolidariedade, o da desfeita da terra, do medio ambiente, todo iso que el denuncia na súa modesta proposición, ese manifesto imprescindível escrito pouco antes de falecer, ese futuro non é tal futuro, senón unha derrota da humanidade, un triunfo da morte. E cómpre dicir neste punto que cada verso, cada poema de Lois é unha victoria contra a morte. A indiferenza mata, dicía él, hai unha morte biolóxica, inevitável, mas que nos fai partícipes do ciclo da natureza. Pero hai outra morte contra a que de verdade loitaba Lois. Esa morte que nos apresa en vida, a da indiferenza, a da suspensión das conciencias, a da corrupción de odio, a que esmaga a diversidade dos povos e da terra. O seu corpo, o seu poema corpo, foi escenario dun longo combate entre Eros e Tánatos, entre a pulsión do desexo e a aperta da morte. E cada verso seu, cada poema, cada palabra, o que el chamaba as balas do desexo, podemos velas como unha victoria da humanidade contra a morte. E por iso convida a redención, esa verdade que foi quen de dicir a morte cara a cara, en nome propio e da patria invisible, fuck off. Baixo ceo libre de Monforte, a 17 de maio de 2011, douchas grazas, Lois. Grazas por o agasallo. Grazas por deixarnos o teu pan, a maravilla, a rebeldía e a xenerosidade.
presidente da Real Academia Galega. É no nome desta institución que me dispoño a falar do extraño caso de Lois Pereiro e do seu pensamento. Fareino cando os autores cos que construe os seus ensaios. Fareino dentro do espazo para onde, de maneira arrimada, nos remete, é dicir, Galiza. Botarei man de certas analogías e falarei dentro do discurso do eu, dende a autorreferencia máxima, dende o corpo como corpo inteiro, como sinatura, como material que conecta a Lois Pereiro posterior a través do sexo e da heroína, por exemplo. Do corpo do vestido, do corpo do compromiso, do corpo do eu que escribe para saber que escritor é, para poder cavilar de que parte estou. Amigas e amigos, un extraño caso de Madame Guillette e Michel Strong, comedia policial pola Fos Adicos, dous cineastas, Jean-Marie Fal de Kafka, como grande poeta da civilización industrial mesmo, que non teña feito poemas, porque, dende que a de Bandita existe, nas súas novelas, cito, atópase toda a penuria que teñen que aturar as conciencias. E fala da inmensa información que Kafka utilizou na obra América, ou de que, en non sendo documentarios sobre a civilización industrial, as súas novelas relatan o que esta produce nas almas. Kafka coñecía o número de suicidios habidos na illa onde as persoas eran recluídas denantes que os Estados Unidos as aceptasen ou as rexeitasen, engade Daniel, o verdadeiro escritor comunista e Kafka, repentiz extraordinario de Benjamin, e isto non é unha parvada, di. Tal vez o verdadeiro escritor comunista, aunque de seguro o aparato acabaría acalando, e tampouco é unha parvada, sexa Lois Pereiro. Dígolo ao abeigo do debate que súa iniciativa de Badiou e Zizek comeza no 2009 en Londres, segue en Berlín en 2010 e continuará no vindeiro outono en New York. Cremos na necesidade dunha nova renacenza de todo o que hoxe, con absoluta crueldade, nos falta. A total independencia de pensamento a respecto do consenso occidental dito democrático que organiza a nivel mundial a súa propia e tóxica continuidade desprovista de senso, reflicte na presentación de A idea do comunismo o filósofo francés. Guevarista porque non lle alleo nada da humanidade, porque cre en un, dos, tres, moitos vietnans, Galiza é o lugar na historia onde eu, Lois Pereiro, podo decidir militar na miña propia lingua. E isto a personaxe pública que nos convoca no Día das Letras. Da súa voz cun e coa palabra reposo, a atmósfera que preludio o desexo, a reversibilidade do tempo, mentre que manda Eliot pon en orde esta vida que só imagino que estou vivindo. Pon en orde as súas terras, a súa xinea, a súa xeografía, a Galicia de que é Galicia, onde do A ao Z está o abecedario completo, un abecedario con motivos grafiti nos que deposita a súa poética e a súa creencia. Historia criminal do poder, que soamente o eu acuso que arestora os intelectuais volven a expresar na praza, male a capacidade dos incapaces poderán deter. No Londres, que é como Monforte, no Berlín, que é a fotografía do muro de Luche máis piedad, no cimeterio de Caflaxés, que é o túmulo de Jim Morrison, porque é onde entraron para sempre na historia os corpos asasinados de Comiñar. A lingua como arma, máis o esforzo por non deixarnos ir nesa liña invisível que te transmuta en agresor, en amo terrorífico de alguén máis indefenso, como as mulleres, dixo ele, víctimas sempre. Leo a modesta proposición, un texto que xa de o ritual, tal unha imagen community de costas a quem manda. Leo outras achegas de Lois Pereiro en medios de grupo, Luces, La Naval, Das Capital, Dorna, nas que eu propia nos 80 colaborada. Procuro, por convicción, a ancorase en brech por entre a cartografía intelectual e cultural que o escritor adoptou, en a que, tamén por convicción, introduzo lugares que son os seus lugares, a ética, a melancolía, e variacións fílmicas nas que ese núcleo seminal, a escrita, como vida, se despega do falso movimento ao Handy, Benders, o suicidio da nai, a loucura, a exploración do ainda non acontecido, para entrar a paso de andadura na nación inadaptada nesa paisaxe de lingua e de ironía que ele mima. Da Real Academia Galega, miñas damas e meus señores, e especialmente Inés de Saletarlo. Cando no ano pasado eleximos a Lois Pereiro para o Día das Letras Galegas de 2011, houbo quen pensou, valente focada da Academia, quen é este Lois Pereiro? E non só houbo quen o pensou, senón tamén quen o dixo, e mesmo quen o escribiu, e non posibilidade que o emprego, senón con frases ben máis ásperas.
Non me extraña tampouco que se dixera, porque ás veces dinse cousas sin pensar ou sen pensar algo. Menos tempo hai que alguén declarou, ou polo menos así foi literalmente recollido nun medio de grande difusión. A decisión foi sorprendente, porque estábamos afeitos a decisión de dinosauros, pero a Academia amosou que é un organismo vivo e que por primeira vez souberon convertir en oficial algo que xa estaba recoñecido na rúa. Xa ven, miñas donas e meus señores, que a Academia que lle dedicou a Novoneira o Día das Letras Galegas non era ainda un organismo vivo, condición que acada agora, por primeira vez, ao dedicarlle o Día das Letras Galegas a un poeta como Lois Pereiro, que estaba xa recoñecido na rúa. Eu tiña entendido que o Lois Pereiro era un poeta de culto, un poeta de minorías, pero agora resulta que non. Era un poeta de populoso público e os únicos que non sabíamos del nada éramos os pobres académicos, arcaicos dinosauros que finalmente demos en espertar e por iso agora somos chufados e alcumados de organismo vivo. Mas deixemos de tirar por infinito fío dos asuntos. Creo eu que en realidade Lois Pereiro era un poeta casi secreto, un poeta para uns poucos centos de persoas, mas tampouco non hai que se xa. Iso é o que acontece case sempre cos poetas, agás no caso de algúns, como a Rosalía ou como a Curro, como a Celso Emilio ou como a Manuel María, que por razóns casi nunca estritamente poéticas, pero casi sempre poéticas tamén, acadan os tapos de símbolos dunha nación ou dunha facción nacional que aspira a un cambio revolucionario. Case todos os poetas son para pouca xente, cousa de minorías, e Lois Pereiro non era unha excepción, como calquera podía aprender vendo a relativa modestia da súa fortuna editorial, a súa escasa presenza nas librerías, a súa pequena demanda nas bibliotecas públicas. Iso sí, era un poeta moi amado por aqueles que o lían e moi amado tamén por moitos colegas que o trataron e que o consideraron grande e decisivo entre eles. Lonxe de ser un fenómeno popular, foi precisamente a elección da Academia a que abriu o camiño á súa conversión nun poeta popular ou polo menos nun poeta de moi considerables minorías. Aqueles catro que dicían quen é ese Pereiro, vai a focar a Academia, saben xa moito ben que a Academia non se trabucou tampouco desta vez e empezan a saber quen é o Pereiro como empezan a saber moitas outras persoas porque o Día das Letras Galegas é un potente chamariz que reclama atención sobre unha obra. Certo é que se esa obra non ten forza ou non ten a forza axeitada ao tempo no que estamos, todo pode quedar nunha reivindicación histórica ou mesmo nunha curiosidade efémera. Mais co Pereiro xa se ve. A súa obra gaña adeptos, arraiga moitos corazóns e faise popular, na pequena medida en que a poesía pode ser popular no noso tempo, que ás veces tampouco non é tan pequena. Está sucedendo un milagre. O cómputo italiano, e para non complicarnos, consta nunha de 7 e outra de 4 sílabas ou 5 cando conto. Sumadas estas dúas unidades, temos un decasílabo clásico, con acento en sexta, e xuntando dúas unidades de 7 temos o alexandrino. Ben sei que isto é unha simplificación, pois non todos os decasílabos levan acento en sexta, e por outra banda, habría que falar do eneasílabo como un decasílabo decemado das dúas primeiras sílabas, ou do alexandrino reforzado cunha unidade máis de 4 sílabas, que tantas veces pasa por un deses versos libres tan falados e de tan problemática existencia. Todas estas unidades métricas están presentes na poesía de Mercedes de Lois Pereiro, é dicir, nos seus libros publicados en vida, e o mesmo se pode dicir, que, desde o punto de vista métrico, casi todos os seus poemas se limitan a estas unidades, naturalmente con alguna rotura de ritmo, as máis das veces moi evidentemente meditada e calculada. Incluso en eneasílabo, verso bastante raro pola súa relativa dificultade, aparece magistralmente utilizado nun verso de 1995 e moitos máis. Nega que sirva, xeite, nega a miña voz antiga, que até unha maravilla porque se pode escribir de dúas maneiras, como composto dun eneasílabo e un metasílabo ou árboles. Nega que sirva, xeite, nega a miña voz antiga, ou ben, nega que sirva, xeita e nega a miña voz antiga. Insisto tanto nestes aspectos formais, señor Presidente, miñas donas e meus señores, porque no tempo que me he concedido apenas podería decir nada sustancial sobre a materia da poesía de Lois Pereiro e eu teño un especial interese en defendelo desa paulinha da espontaneidade tan propia dun tempo no que os manuais de retórica e preceptiva literaria parecen estar desterrados de todos os niveis do ensino. Un poeta, un bo poeta xamais é un finxidor e Pereiro foi e xa ficou bendito exactamente o contrario dun finxidor.
e coas maiores sinceridades e autenticidades podense facer os peores poemas do mundo, a pouco que o presunto poeta careza de toda preocupación e de toda destreza formal. Non creamos, pois, que o Pereiro é un poeta que escriba así a Baichevo. É probable que na época de Loia non se preocupase da forma e mesmo que afetase desprezala, que é unha cousa que poucos poetas deste século do pasado deixaron de facer alguna vez na súa aprendizaxe. Pero entre os textos publicados en Loia e os reunidos no seu primeiro libro Poemas 81-91, hai unha radical rotura formal que consiste no paso dun verso esencialmente amorfo, aínda que non sempre xa, a un verso rigorosamente sometido a un cómputo silábico variable, pero sempre baseado nas unidades básicas que antes dixen. Mas, ainda sendo certo que non debemos separar a forma da materia, entre outras cousas porque non se pode, o verdadeiramente importante para non se xusto esa materia. A materia dos sonhos e da vida, a materia da morte. Como podería eu transmitir nun minuto, despois de perder tantos en cousas accesorias, a idea de Lois Pereiro como un poeta necesario? Nun tempo non exento de frivolidades poéticas, o Pereiro impónse como un poeta brutalmente íntimo e auténtico. A súa traxedia persoal, agravada mesmo por infortunios sentimentais, obrigou-me a facer unha obra valiosísima, e mesmo por razóns casi extraliterarias tamén, pois ao meu entender a poesía de Pereiro, que é de amor, e sobre todo de desamor e de infidelidade, é unha poesía capaz de xudar. Os títulos están empedrados de citas en inglés, principalmente, pero tamén en francés e en alemán. Nas tres linguas debía de ser bastante competente porque non é nada raro encontrar versos de produción propia, é dicir, non citas, nestas linguas incrustados entre os seus versos galegos. Nos textos de conversa ultramarina hai parrafadas inteiras incluso. Nas súas biografías non se fala de que fixese estudos de italiano e non sei se algún laxacio en esperanza que parece algunhas veces veñen directamente das súas lecturas de Dante, a que admiraba moito, ou pasan por intermedio de edición de lingüe de Ángel Crespo. É probablemente o primeiro. Quero chamar a atención sobre o poliglotismo de Pereiro, porque lhe permitiu, como di na verdadeira entrevista con Rivas, reforzar as súas propias raíces culturais para non ter fronteiras no corazón e que moitas culturas se cruzasen no seu círculo. Se cadra, as motivacións desta educación lingüística non eran as mesmas que impulsaron algúns membros da xeración nos a europeizarse, a ler directamente en francés, en inglés e en alemán, para así poderen europeizar a cultura galega indo directamente ás fontes inglesa, francesa e además sen pagar a peaxe da traducción galega. Lois Pereiro, radical contingencia. Sobre sus restos no podré vuestras manos. Al pie de mi ser. Naquel timbre insalvable xa en decúbito, o horizonte do mundo declarárase en terras, en estado de exilio, en transversal sutura, no epitafio recente dunha estela sen paura. Na vertixe absoluta onde perece a rosa, en votos, fen, versos e voces de quebranto. Mais, non poñades as mans en riba dese corpo tan ferido. Si queredes, amigos, deixade alguna flor, unha palabra mínima, unha canción de amor. Baixados impacientes nun voo do mes da morte, a música do vento, flores do meu amado, de la musique, avant toute chose, dixo Verlaine o mago. O voltade lle a mítica sombra do aire na erva da voz de Pimentel. Que resistías en vivo as noites da loucura das galaxias e os ácidos residuos da letal no desistencia foron ceremonial terror daqueles corpos a revisión de danos e suturas. Un corpo descarnado, un coitelo de neve, clavándose nas vísceras, o ADN ferido de viño e rosas.
Batía chuve insomne na corrosión dos vidros. Oráculo maldito cuspiu a última frase e todo se impregnaba de unha paixón inútil como vida. Non poñades as mans en riba dese corpo tan finito. Aos vosos pés xacían os estigmas e as lápidas, mas un frío remoto entumecía as linguas en todos os idiomas, en todos os idiomas. Sí, en todos os idiomas. Guitarras e feridas aprazaban os días, pero a túa existencia penduraba dun fío. Penduraba dun cravo que se che viña en riba da frágil escultura do teu ser para a morte. Nunha mandorla eléctrica vivías confinado e o corazón, igual a un marcapasos, levaba o ritmo xente dunha placenta psicopata. Breves a criaturas na clave do delirio para sonar, para soñar e amar e escribir un poema foron supervivencia da vanguarda obsesiva. Incorruptible de Galicia como nación en 1918, cidade que hoxe nos acolle con mornura. Grazas ao Guizón, como dicimos na Radio de Portugal, as académicas e os académicos asistentes e máis aqueles e aquelas que acaban de nos instruir conmover cabalmente coas súas leccións magistrais e poéticas a respecto do radical, do estremecido, no incluindo Lois Pereira, puro Schwarz Milch, leite negro, como dixera en expresión indeleble por Sela. Deizón, a Mai, os irmãos, os familiares, os amigos do Gran Pereira, por estardes presentes e vibrantes neste acto histórico. Para rematar a sesión, vou ler un poema de Gran Pereira titulado Acróstico. Somentes intentaba conseguir deixar na terra algo de min que me sobrevivise, sabendo que debería ter sabido impedirme a min mesmo descubrir que só fui un interludio atroz entre dous muros de silencio. Só puiden evitar vivindo a sombra inocularlle para sempre a quen amaba doses letais do amor que envelenaba a súa alma cunha dor eterna. Sustituindo o desexo polo exilio, iniciei a viaxe sin retorno, deixándome levar sen resistencia o fondo dunha interna aniquilación chea de nostalgia. Moito.